O marisqueo a flote estará parado en Cabo de Cruz ata a véspera da Semana Santa. As mostras se recollen que hai cría, pero os profesionais non saben se atoparán recurso cando vayan a mariscar. A lonxa de Cabo de Cruz está a ter actividade grazas ao marisqueo a pé. O sector da flote puxo fin ao seu traballo o pasado 4 de xaneiro logo da campaña do Nadal e xa teñen data para regresar ao mar. Abriremos alá para a campaña de Semana Santa. Bueno, a perspectiva parece bastante boa. A cría, e así a meixa de tamaño para venderse, aínda se ve bastante. Quen apuntou que o seu último mes de traballo en decembro foi Tamén bo. Bueno, non pola cantidad, sino polos precios tamén, que foron os máis altos que houve, penso eu, da babosa, hasta a fecha. O precio quedaba xa toda na mesma, pois xa 51 euros. O sea, non era unha ameixa grande, era unha ameixa mariñeira, e está moi ben. O colectivo da flote decidiu parar a actividade para dar marxe de recuperación aos bancos marisqueiros. O ano 25 traballamos todo o ano, casi menos 2 meses. Descansamos 2 meses. Este ano paramos un pouquiño agora para a ver se recupera un pouco e empezaremos a campaña de Semana Santa. Despois iremos a abril e maio a unha zona libre que temos aquí dentro da cofradía, que se andamos a Roja, o Carneiro, o Reló, para despois traballar no verán. As mostraxes que están a facer indican que hai cría e recurso na meirande parte das zonas de traballo. Penso que ha de ser boa campañas, libre de que non morra ca agua dulce ou por o que se ve, a día de hoxe está moi ben. Con tanta agua dulce morre. Xa hoxe iba a bióloga a tomar unhas muestras a ver como están, a ver a agua dulce que hai nos bancos, pero de momento aínda non choveu. Choveu, pero non para afectarlle ao marisco. A especie que máis está a ver é a ameixa xapónica. Babosa hai pouca, pero vese bastante, pero o problema que hai é chega a unha medida e morre. Non sabemos de que é. Pero bueno, o ano pasado houve moitísima. O que pasa, claro, o problema que temos é que morre antes de... xa non pasa nin de 40 milímetros. Mortaldade da que non coñecen as causas e que apunta tamén se está a rexistrar en máis puntos da Ría de Arousa, aínda que agarda que o Intecmar dea respostas concretas a esta realidade que se vive en Cabo de Cruz. A falta de actividade no marisqueo a flote leva os profesionais a buscar alternativas. A maioría da xente xa está traballando fora, ou sea, por os problemas estes que temos ca Consellería, dos límites da pé da flote. Andábamos 10, 14 embarcacións e estamos parados porque as axudas non as podemos coller todos, entendes? Son o que a colleu o ano pasado xa non a pode coller este ano, que non reúne os requisitos, e estamos así esperando a abrir. Outros andarán en outras cofradías tamén, en Ribeira andan algúns, e estamos así a esperar para a Semana Santa. Unha reducción drástica de profesionais vencellados á Confraría de Cabo de Cruz, descenso que se foi incrementando nos últimos anos. Antes andaríamos sobre 60 embarcacións ou así, máis ou menos 80 mariscadores, hai veces, bueno, se había marisco 110, e destes últimos anos veuse, o sea, veu o marisco a menos, e a xente foise buscando a vida por onde pudo. Agora mesmo prácticamente só habería xapónica para extraer, cando antes os profesionais podían atopar tamén babosa fina e berberecho. Por iso os mariscadores da flote de Cabo de Cruz miran o futuro con incertezas.